As obras de construcción da depuradora de Laxe na parroquia lalinense de Bendoiro foron adxudicadas de xeito provisional á empresa Excamel SL por 115.500 euros. Ademais, o proxecto inclúe a construcción da rede de saneamento na zona de García Sánchez. O acordo foi tomado na Xunta de Goberno este xoves. Con esta adxudicación provisional queda de manifesto pois o interés e o cumprimento por parte do Concello do seu compromiso adquirido no seu momento. O compromiso do Concello era poñer a depuradora e facer as acometidas e o do Ministerio era facer a acera, e rebaixar o tramo do vial, o tramo da carretera. Agardamos que unha vez que nos movemos ficha, entendo que os veciños deben ser conscientes de que o Concello está cumprindo cos seus compromisos, agardamos tamén que o Ministerio, en boa lid, pois tamén cumpra cos seus compromisos adquiridos cos veciños desta parroquia de Lalín, de Bendoiro. Tamén provisionalmente se adxudicaron as obras de instalación da cúpula do Observatorio Ramón María Aller por 62.000 euros, a fiberglass e de xeito definitivo os traballos de mellora do alumeado público na Rúa Areal por 84.500 euros.